A Comisión de Centro de Atención Primaria da Área Sanitaria de Ourense protesta polo incumprimento dos acordos que xurdiron tralo fin da folga destes profesionais en anos previos. Algo que denuncian só pasa nesta área sanitaria. Unha das principais cuestións afectadas é a necesidade de equiparación de equipos para a mesma dotación en número de persoal médico e de enfermaría, pois é Ourense a única área galega que non está a cumprir este punto. A metade dos PAC, 6 de 12, están afectados por este recorte non subsanado. Por outra parte, son penalizados cando desfrutan de permisos ou acuden a cursos de formación, tendo que devolver parte das horas dese período para non ver afectado o seu salario. Piden ademais unha revisión dos conceptos retributivos, pois quedaron obsoletos dende a súa regulación no 2005. Non menos importante é a retribución por manutención durante as actividades de 24 horas. Corresponde a este persoal o abono de 2 complementos de manutención, pero a cantidade asignada leva máis de 10 anos sen revisarse, alo menos os valores de acordo á inflación anual. Outros problemas como a seguridade e a falta de cobertura, a falta de reforzos en concellos nos que se cuadriplica a poboación referente en meses de verán, dificultan cada vez máis a actividade destes colectivos.